Colexio Compostelán La Salle resultou gañador este ano do Parlamento Xove, unha iniciativa posta en marcha pola Consellería de Traballo e Benestar a través da Dirección Xeral de Xuventude e que se desenvolveu no Salón de Plenos do Parlamento Galego, no Pazo do Hórreo. Na súa segunda edición chegaron á última fase estudantes de cuarto da ESO e de primeiro e segundo de bacharelato do IES Becerreá, o IES A Pinguela de Monforte, o Colexio de Vina Pastora de Ourense, o SEC Atlántico de Pollo, o Colexio Filipense de Vilagarcía de Arousa, o IES A Xunqueira de Pontevedra, o gañador, La Salle de Santiago, e o finalista, o IES Laxeiro de Lalín. O obxectivo desta iniciativa é fomentar o diálogo e a argumentación razonada como ferramenta de consenso, e dai que as actividades se leven a cabo como un debate parlamentario. O director xeral de Xuventude e Voluntariado, Ovidio Rodeiro, presidiu o debate no hemiciclo que versou sobre a globalización, unha oportunidade para o espallamento das culturas ou unha ameaza para a súa desaparición. Rodeiro corroborou que da xeración Nin non había nin rastro entre os arredor de 50 mozos participantes e subliñou que a mocidade galega está formada por persoas traballadoras, activas e preparadas. O Parlamento Xove é un programa no que está aberto aos institutos, é un programa no que hoxe aquí é mellor mostra que en Galicia non hai generación nin aquí temos un magnífico exemplo de xóvenes activos, de xóvenes participativos, de xóvenes que se implican nos temas sociales e sobre todo que se implican nos temas sociales coa palabra, co debate, coa súa participación, e a verdade é que isto é un verdadeiro exemplo de participación e sobre todo con un gran componente, como estamos tratando de darlle a todos os programas da Dirección Xeral de Xuventude, ese componente de educación non formal a través do cal o que pretendemos é que os xóvenes o pasen ben, disfruten, pero ao mesmo tempo que aprendan como están aprendendo hoxe aquí a debatir, a usar a palabra para confrontar as ideas e sobre todo este debate dialéctico eu creo que é moi enriquecedor para a nosa mocidade. No Salón de Plenos e na Sala de Comisións escoitáronse argumentos orixinais, válidos e incluso rotundos e refutacións impactantes que sorprendían polo nivel de improvisación e enxeño dos precoces adversarios. Lembrouse dende a campaña de Gadis que defende o orgullo do noso ata o efecto dominó dos actuais conflitos no mundo árabe. Unha mandarina simbolizou o mundo e as súas culturas e unha típica buxaina galega pediu a súa supervivencia entre a ditadura das Barbies importadas de Estados Unidos. Na final, puido máis o poder de convicción de La Salle e o seu saber estar ante a presión dos nervios. Os gañadores recibiron unha viaxe conxunta e un ordenador portátil para cada membro do equipo. Ademais, os vencedores do mellor dosier de investigación acadaron unha videoconsola e o redactor do mellor artigo recibiu un ordenador portátil, mentres que os seus compañeiros de equipo fixéronse cun disco duro portátil. Para tomar nota, nos escanos atopábanse dous parlamentarios reais, os populares María Seoane e Alejandro Gómez Alonso, que precisamente fixeron gala da súa precocidade na carreira política.